Ademais de seguir avanzando na dotación de servizos básicos, as obras para instalar a rede de abastecemento na casilla permitirán a renovación do firme dos viais deste núcleo da parroquia do Araño. É unha obra que lle dará servicio a das oito vivendas e que, ademais, como todas as obras destas características, pois, a posteriori da execución da mesma, do que ten que ver coa instalación das tubaxes, pois tamén permitirá renovar o firme do pavimento dos viais deste núcleo, que supón alrededor de 5.000 metros cuadrados de novo firme. Non? As obras supoñen un investimento de algo máis de 100.000 euros, cofinanciados pola Deputación da Coruña no marco do Plan de Obras e Servizos. Execútase grazas a parte que son unha parte dos fondos da Deputación, do Plan de Obras e Servizos da Deputación, que grazas ao cal podemos desenvolver ese tipo de actuacións relativas a abastecemento e saneamento que adquiren estes importes elevados de 100, 150.000 euros, que para un consello como o noso é unha cantidade importante, e sin esta aportación da Deputación dificilmente poderíamos afrontar este tipo de proxectos anualmente. Non? En paralelo a este proceso de licitación, o Concello de Rianxo tamén ten outros proxectos en fase de adxudicación para dotar de abastecemento varios núcleos da parroquia de Taragoña e o saneamento no lugar de Vilas.